Agora, sin sair de Galicia, temos a capacidade de entrar en calquer biblioteca do mundo. Agora, sin movernos da nosa casa, temos a oportunidade de ler a prensa norteamericana, a prensa europea ou a prensa de calquer lugar do mundo. Agora, todo isto mudou. Por eso, non hai que perder nunca de vista que Galicia debe de estar na rede do coñecemento. O coñecemento é o patrimonio máis importante que pode ter unha persona. E o acceso ao coñecemento é a obriga máis importante que pode ter un goberno. As tecnoloxías da información, o internet, a rede de todas as redes, o mundo globalizado, son, sin dúbida, as ferramentas básicas da Galicia do século XXI. O compromiso de levar a cada fogar, o compromiso de levar a cada escola, o compromiso de facilitar a cada rapaz estas tecnoloxías do coñecemento e o compromiso coa liberdade. Os galegos, que nunca tuvemos medo a descubrir ningún país, ningunha cultura e que nos integramos en todas as latitudes alá onde fomos, temos agora a oportunidade que, sin movernos de Galicia, sin movernos das aldeas, sin movernos do rural, sin movernos das parroquias e sin movernos das cidades, podemos coñecer o mundo a través das tecnoloxías, a través do coñecemento, e o coñecemento é a garantía da liberdade.